Trátase dun dos puntos máis emblemáticos de Cambados e de aí que o que se faga nel xere tanto debate. A praga do picudo vermello obrigou a Portos, de quen depende esta zona, a cortar de raíz 15 exemplares. Disto hai agora 2 meses. Segundo acordado daquela, o ente autonómico asumiría os custos da eliminación das árbores danadas, mentres que a súa reposición corría por conta do Concello. O BNG critica esta xestión, algo que non entende o alcalde. Creo que hai unha necesidade de salir á palestra do BNG e, buscou unha noticia e creo que se equivocou. A decisión de suprimir as palmeiras danadas parte de que o Concello asegura que non pode seguir asumindo os tratamentos contra o picudo. Pola contra, si vai gastar máis de 15.000 euros pola reposición dos 15 exemplares suprimidos, unha cantidade, lembra o alcalde, inferior ao que asegura o BNG, que cifraba en 3.000 euros a reposición de cada exemplar. Non sei se cando o BNG levaba o Departamento de Medio Ambiente pagou as palmeiras a 3.000 euros, pode ser. Nós estas as conseguimos a 1.000 euros e a proba está na proposta de gasto da cal se vos facilitou copia tamén. Aos nacionalistas tampouco lles gusta a decisión de mudar de variedade de palmeira. No canto de poñer exemplares iguais aos que había, optouse por outra especie máis resistente ás pragas, unha decisión que conta coa Valdeportos. Nos indicaron, a través dun informe do que xa se vos remitiu copia, que a variedade Washingtonia era máis recomendable por 2 motivos. Unha, pola súa maior resistencia ao picudo, e outra, porque non desvirtúa a actual paseo das palmeiras. Seguiría sendo un paseo da palmeira, evidentemente con unha tipoloxía, unha especie de palmeira distinta, pero seguiría sendo o paseo das palmeiras. O alcalde aproveita para lembrar que a loita pola desafectación destes terreos continúa, di que houve avances nos últimos meses, pero escasos. A proposta da presidenta de Portos é para Lago insuficiente porque só inclúe o paseo da Calzada e unha zona en San Tomé. O goberno local insiste en que hai moitos espazos que poden pasar a titularidade municipal ou non ser empregados para usos portuarios. Por esta razón decidiron recorrer a costas do Estado solicitando a través desta vía a reversión deses terreos.